Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Cada 10 de xuño, Portugal celebra o Día de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas. Este ano a conmemoración foi en Lamego e o discurso de Cavaco non gostou a ninguén salvo el propio, tal como se pode ler nas reseñas da imprensa. Mas iso non é o obxectivo desta crónica, que na realidade non é máis do que un pretexto para lembrarmos a orixe galega de Camões. Seguramente o apelido denota a procedencia, isto é, estaría relacionado cun topónimo, e aínda que hoxe non achamos como topónimo a forma Camões, si sabemos que existiu, segundo se deduce do que podemos ler en Onomástica Galega 2, Onimia e Onomástica prerromana e a situación lingüística do noroeste peninsular, actas do segundo coloquio, celebrado en Leipzig, na Alemanha Oriental, en outubro de 2008, nun artigo titulado Toponimia prelatina na documentación medieval na Galiza. O mesmo sufixo, ones, parece estar na orixe do topónimo registrado como Camones, Camões, Camoes, na documentación medieval en galego, nome dunha parroquia do concello de Nigrán, Pontevedra, de onde procede o apelido do célebre poeta portugués. E xa que falamos de curiosidades, mencionemos que este concello Nigrán tamén é coñecido porque aquí viviu e morreu en 1997 Carmela Figueiró, a galega máis lonxeva desde que se gardan rexistros ao falecer con 113 anos e 209 días. Non está nada mal este apuntamento. O concello dedicoulle a rúa a Boa Carmela. Curiosidades á parte, o Dicionario Histórico de Portugal recolle a seguinte referencia sobre Camões: Vasco Pires de Camões Fidalgo, oriundo da Galiza, que emigrou para Portugal por haber tomado o partido do rei Don Fernando nas guerras deste monarca contra Enrique II de Castela. Lemos brevemente que a raíña Dona Leonor Teles tiña por ele grande consideración, nomeou o aio de un fillo do conde de Barcelos, dándolle despois a alcaidería de Alenquer. Continúa este texto da época. Foi casado cunha señora chamada María Francisca Tenreira, da cual houve 3 fillos, sendo o primogénito Gonzalo Vaz de Camões, o fillo segundo João Vaz de Camões, foi o avó do grande poeta Luís de Camões. Fora desta información, a presenza na documentación do apelido Camões non é moi abundante. En 1274 achamos en Baiona un Johan Fernández de Camões, en 1533 un Gonzalo de Camões en Pontevedra, que 4 anos despois aparece como Gonzalo de Camoens. No galego moderno, a única referencia que temos é o adxetivo Camoés ou Camoesa, mas non é para se referir á obra de Camões, que tamén, senón a unha variedade de mazá, para moitos da mellor calidade, coa pel áspera e de cor rosada, a que canta, por certo, Seca Afonso. Nosa Señora da Povo, a miña boquiña de riso, miña maçã camoesa, criada no paraíso. Non sabemos se a mazá camoesa, considerada de calidade suprema, quer facer honra á obra de Camões, o que si sabemos que a mazá camoesa foi rexistrada en 2012 pola Cámara Municipal de Sesimbra no Instituto Nacional da Propiedade Industrial, o que lle permitiu ter o direito exclusivo da marca. Afortunadamente, a obra de Camões, xa para concluir, é propiedade de quen a quixer ler, e nós, galegos e galegas de hoxe, podíamos reparar noutros versos da canción do Seca, e sen necesidade de virar costas para Castela, polo menos virar os ollos para nós mesmas, para nós mesmos. Señora do Almortán, ó miña rosa encarnada, ao cimo do Alentejo chega a vosa nomeada, señora do Almortán, ó miña linda raiana, virai costas a Castela, non que irais ser castellana.
Así escribía Xoán Costa alá polo 2015 Nos Diario este fantástico artigo co título Camões tamén era galego, sí, como no texto de Castelao proseguía no seu título, o mariñeiro que fala francés era galego, o mariñeiro que fala inglés era galego e o taberneiro era galego. Camões tamén era galego. E aquí estamos, neste Historia e Historias do Galiportus co señor Don Abraham Dorraca, o noso historiador particular. Boas, Abraham. Hola, moi boas. Que isto de Camões? É dicir, moita xente algo ten ouvido, non máis ao sur do Miño do que ao norte, deste poeta famosísimo luso, parte indisociável da historia do acervo portugués nacional, e que resulta que ten raíces galegas. Ten, claro que ten. Sí, a ver, moi coñecido Camões e moi celebrado porque a final é o autor da gran epopea, non? Os Lusíadas. Ese se me permite, supoño que me permite a expresión, ese de poñer a pirola encima da mesa. Sí. Dicer, que grandes somos, que mira o Vasco da Gama que chegou a India. Porque Camões é certo que é coñecido e é celebrado por esas letras, mas a ver, é unha persoa moi impetuosa, non? Por que? Vive no século XVI, nace en 1524, morre no 79, supose que estuda en Coimbra e frecuenta a corte de Xoán III, e precisamente supónse que por un problema con algunha dama da corte acaba enlistándose como militar e vai á guerra a Portugal. De facto, supónse que nesas batallas en África, perdón, que dicen en Portugal, en África, pois é onde perde o ollo, non? Se buscamos a Camões sempre sai aí co ollo tapado, pispando o ollo, non? Piscando o ollo. O caso é que volta para Portugal, mas logo tamén marcha como mariño, viaxa cara ao Oriente, e aí é pois onde concibe, non, esa epopea dos Lusíadas. Por iso é moito celebrado, non? Pois poño aí un Camões, o que che dicía antes tamén entre bambalinas, pois que ten fichado polo Sporting de Braga, mas este Camões que a nos interesa, pois tiña un trisavó, non? Un pai do bisavó que era de Nigrán, de Camões, co nome de Vasco Pires. Está recoñecido como un trovador, e se ven na noticia, se fala de que marcha a Portugal porque toma partido por Fernando I na súa luta contra Enrique II de Trastámara. O certo é que xa facía parte dese grande colectivo de galegos que tiveron que se exiliar antes de Fernando I. E por qué? Pois porque eran os apoiantes, prácticamente os únicos, de Pedro I. O cruel, non? Aquí, na Galiza, o xusto, o cruel na historiografía española. Claro, e porque perdeu, como perdeu. Mas tamén, claro, que ao final Camões é a excusa para falarmos desa comunicación que houve sempre, non? Entre o norte e o sur do Miño, entre o norte e o sur da Raia Seca, porque que inclusive se o pensarmos, Pedro I era da casa de Borgoña, da casa do mesmo rei Afonso o Sabio, e estaba enfrontado con Trastámara. Que pasa? Que a raíña de Pedro I era Xoana de Castro, que era irmá de outra de Castro, que era Inés, pero Inés de Castro era raíña póstuma de quen? De outro Pedro I, pero que Pedro I de Portugal, non? Entón temos aí... Isto danos para outro episodio, outro, sei. Moitos, Inés de Castro embálome e empezo a balear, e, bon, o caso é que pois temos aí esa liñaxe, e ese correr entre Galiza e Portugal como un continuum, non? E esa, sobre todo na nobreza, non? Que ao final pois partillaban intereses, e se pensarmos inclusive depois xa tamén na propia revolta irmandiña, para onde foxen os nobres, non? Para onde que van? Pois moitos deles van para sur. Algún estará nos escoitando e dirá, si Portugal xa levaba 400 anos sendo independente, como é este que nos contan isto deste continuo? Pero ben, isto danos para moitas análises. Claro, efectivamente. Claro, aquí estamos, pois iso, nun Portugal
que onde vai pois iso, en relación, perdón, coa nobreza galega, e que acolle pois a esa nobreza que apoiou a causa de Pedro I, perdeu faceo a Enrique II, coñecido como o bastardo, non, de Trastámara. E Vasco Pires iría aí nese conxunto, non, de nobres e baixa nobreza que van para Trisabó, dixeche, o Trisabó de Luis de Camões. Efectivamente. Claro, Vasco Pires recebe, como ben lías tú, pois esa alcaidía de Alenquer e tamén de Portalegre, e pasa a facer parte do consello de Fernando I, fillo de Pedro I de Portugal. O bisavó é Joan Vaz de Camões, e depois este Joan Vaz de Camões, que será correxedor de Coimbra, terá un fillo que é Simón Vaz de Camões, que será capitán de nao perdido en alta mar, e que será o pai pois de Camões, co cual en 4 xerazóns pois temos aí a Camões escribindo sobre os Lusíadas e con esas raíces galegas. Non será o único. Haberá moitos. Xa sabedes, estades no Galiportus neste espacio de Historia e Historias con Abraham, hoxe falando de Luis de Camões, ese galego tan portugués, ese portugués tan galego. Non hai máis. Claro, non será o único, efectivamente, porque nas plumas e nas letras portuguesas pois vamos ver esa conexión que ten habido ao longo da historia, non? Al final xa dicía, non? Aquela crianza que lle preguntaba ao avó no deseño de Castelao, e aqueles dali son máis estranxeiros que os de Madrid, non? Estaban mirando a outra banda do Miño. Nisto dos apelidos, perdoa, somos peor que os vascos, co dos 8 apelidos, é dicir, hai apelidos galego, antecedente galego, antepasado galego para todo o mundo, ou que pasa aquí? Pois prácticamente, para moita xente. Tal vez non a esa xente que non coñeza desta banda da raya a Camões, mas pode que si lle soe máis pois a alguén máis recente, como por exemplo Pessoa. Fernando de Pessoa, outro grande de Portugal. Efectivamente. Pois Fernando de Pessoa xa se lle rasteou o que son as súas raíces e tiña ascendencia en Outes, na provincia galega de Pontevedra, ou na Coruña, é na Coruña xa, non? Outes, Coruña. Outes e Coruña, moi pertiño de Muros e Noia. Sí, hai que ver Galiza como unha súa provincia, así xa non hai problema. Ou, por exemplo, outro que inclusive podría ser veciño noso aquí de Allariz, podría ser, porque esa de Queiroás, non de Queirós, esa de Queiroás, pois esa de Queirós tamén ten ascendencia galega, é descendente de Anselmo Vicente do Areal, pode que non nos soe, mas tivo bastante importancia na economía de Valença de Miño, porque era un galego que se estableceu na cidade portuguesa como comerciante. De feito, fora de un pouco off the record, falábamos dese libro tamén que comentabas ti moi ben, da Costela Galega dese de Queirós. Certo, un libro de Carlos Quiroga, que inclusive partilla o apelido, en certo xeito, non? Porque Queiroz e Quiroga teñen esa mesma raíz na Quiruga, non? Nesa planta que medra nos nosos montes. Claro, inclusive o contexto, voltando a Camões, do seu trisavó, dá para falar de conflitos internacionais, porque coincide tamén cando veñen os duques de Lencastre, Xoan de Gante e sobre todo Constanza, a muller de Xoan de Gante, que tamén era da rama dos Borgoña, e se proclaman reis da Galiza e de Castela e poñen corte en Ourense, non? É así. Mas voltando ás conexións Galiza-Portugal e o movimento, porque ao final lingüísticamente pois era máis fácil emigrar cara a Portugal que cara a Castela para moitísima xente que era plenamente totalmente monolingüe en galego, e un galego
moito a nivel de sonoridade moito máis próximo do actual portugués, non? E iso xa fala inclusive o padre Feixó, non, diso. Pois temos o tristemente coñecido caso de Diogo Alves. Non sei se ti falaches, non fichou polo Benfica. Porteiro do Besiktas, pasou polo Fenerbahce, o Valencia e o Sparta de Moscú. Moita xente, pois a ver, Diogo Alves, o certo é que sí que parou a moita xente. É coñecido como asesino do acueduto das Aguas Libres. Entre ele e a súa parceira, que se chamaba Gertrude María, e, bom, a parreiriña de Alcume, pois mataron unhas 70 persoas. Carambí. Sí, e tamén era galego. Tamén era galego, sí, sí. Non só os vos, tamén os malos tamén había. Tamén foron ali, sí. A ver, el foi axustizado en 1839 e se queredes podedes ver a súa cariña, porque depois de o matar cortaronlle a cabeza, decepárono e está custodiada nun bote con formol. Entón podes buscar Diogo Alves, asesino das Aguas Libres, e aí veredes aí cunha cara así que dices, non matou a ninguén. Isto onde? En Lisboa. Está na Universidade de Lisboa, sí. Pois vende casos de ilustres portugueses e os que non coñecemos e os que non sabemos, que teñen moita raíz al norte do Miño, Abraham. Moitísimos, porque ao final foi un camiño continuo. Un continuo, aquí estades no Galiportus, neste continuo galaico-portugués, historia e historias, hoxe falando de Luís de Camões e demais ilustres portugueses con raíz galega. E dice Abraham, xa para concluirmos, que se investigásemos un poquinho máis, seguro que nos aparecían raíces galegas en máis portugueses de corte e non só de corte. Efectivamente, con moita seguridade, e sobre todo, pois iso, xa no que se refire ás propias familias de persoas sin renome, pois moitísimos matrimonios mixtos, non, entre xentes dun lado e do outro da raya, e en certo xeito Camões voltou, non, aí porque ese trisabo que tiña, ese Vasco Pires, vai para Portugal, e na corte portuguesa o Camões acaba pois escrevendo os Lusíadas, esa grande epopea, mais os Lusíadas serán os que depois inspiren a Pondal para os Eoas, non? E esa grande epopea galega, co cual ao final todo vai resoando e esa historia non se repite, pero vai rimando, non? Todo rima unha cousa coa outra. Aquí neste Galiportus tamén esta pequena homenaxe no noso espacio de historia e historias, falando con Abraham de Camões nestes 500 anos do seu nacemento. A orixe galega. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.